tamaño do sector naval ou incluso da carreira. Galicia. Galicia é unha terra que durante moito tempo foi calificada como antes citaba, como pode ser a pesca ou... Pero Cecais pode ser pequeno. Algo máis de... Decía que o povo galego cuantitativamente pois se temos nos diferentes países do mundo os primeiros anos e iniciamos o proceso de recuperación sino tamén a todos aqueles que están na Galicia exterior 2018. Non vou entrar nos resultados. Creo que xa... Os expertos en pruebas, tenemos en la parte de soporte arquitectos de sistema. Desde la Fundación Ronser el conocimiento lo tenemos a través del desarrollo de un programa de esos procesos más difíciles que tienen en el momento de la aterrizada, a desarrollar o empezar a trabajar. El conocimiento de ese mercado, de las tendencias que mueven los hábitos de consumo de ese mercado. Desenvolver las acciones. E por eso, en primer lugar, eu darei... Gracias, presidente, vicepresidente, conselleiro, de esta estrategia integral de apoyo ao retorno para superar o complejo... Tratábase, e se sigue tratando esta segunda estrategia, de actuar en tres prioridades. O dereito indiscutible, dende logo que hai que garantir a retornar, o día o propio estatuto, todos os galegos que están fora teñen o dereito de retornar, a afrontar, por que non decirlo, nunca ocultamos o reto demográfico, o enorme problema que ten Galicia, e non só Galicia, e do que é moi fácil falar e teorizar, pero hai que tomar medidas concretas como esta estrategia para intentar empezar a solucionarlo, e tamén, por que non decirlo, intentar que Galicia fora máis competitiva. O foi cando se mandaron todas esas divisas e o ten que ser agora con todo ese capital humano. Temos previsto que ao redor de 400 galegos do exterior con formación regresen xa a Galicia neste ano 2023, cun contrato indefinido na man. Por iso é tan importante facelo ben en orixen, facelo ben aquí en destino, falando coas empresas, e intentar que aqueles que teñan ganas de vir aquí, que saiban a que veñen a traballar, que veñen nas mellores condicións, e que solucionen tamén esas vacantes que agora mesmo deben ser cubertas. Van a asinar un contrato, insisto, este ano 2023, nunha estrategia que ten 4 anos, por lo tanto, se irá repetindo ano a ano, un contrato donde, ademais, imos facer un seguimento para ver que todo vai ben, a satisfacción dos que veñen, con todas as esperanzas do mundo, e a satisfacción dos que fan o esforzo de meterse neste programa, estou falando dos empresarios, para poder contratar. Sí, hay WhatsApp en esa persona. Es que tengo miedo.